Consellería de Sanidade, por medio da súa Dirección Xeral de Saúde Pública, ven de deseñar un plan de actuacións extraordinarias nas augas de consumo, combinando medidas de autocontrol nos municipios con tarefas extraordinarias a cargo dos inspectores de saúde pública, intensificando a súa actividade nas zonas afectadas polos lumes. O obxectivo desta medida é reforzar o seguimento que xa se fai de xeito habitual para garantir que a auga sexa segura tanto a curto como a medio prazo logo da vaga de lumes que afectou especialmente a provincia de Ourense. Ademais de asesoramento técnico, a Xunta tamén decidiu asumir o custo das analíticas necesarias para verificar a calidade das augas nos concellos afectados, mediante a sinatura de convenios de colaboración por importe de 180.000 euros. Os profesionais do Sergas atenderon entre o 11 e o 26 de agosto máis de 200 casos relacionados con incidencias provocadas polos lumes.